Viaxamos agora con Xoán de Muxa ata a montaña luguesa, concretamente ata o municipio de Pedrafita, ubicado en pleno corazón das serras orientais de Galicia e porta de entrada ao Camiño de Santiago na nosa comunidade. O municipio posee unha envidiable riqueza medioambiental e paisaxística. Vexan. Ola camiñantes, aquí estamos en este concello fermosísimo que se chama Piedrafita do Cebreiro. Esta é a parroquia de Sanfoga e vamos a coñecer lugares fermosos como o Camiño francés de Santiago, a Iglesia do Cebreiro e, como non, ese cruceiro no alto da montaña. Acompáñademe. Partimos o noso camiño contemplando un escudo que nos deixa perplexos ao ver que a pegada do que foi dono destas terras, que era o señor Marqués de Villafranca del Bierzo, un dos grandes de España. Visitamos tamén e vemos unha iglesia nesta parroquia moi pintoresca. Seguimos o camiño e subimos á aldea auténtica de Piedrafita do Cebreiro, donde comeza, en Galicia, o camiño primitivo de Santiago, ou camiño francés. Encontrámonos ca iglesia que se chama Santa María do Real, donde tivo lugar o milagre alá polo século XIV. Alí se transformou o Santo Grial e di a lenda que estivo presente Juan Santín alá polo 1486. Logo despois de propagar os peregrinos a milagre, viñeron no 1486 os reis católicos visitar o lugar, abrallados por tanta beleza. E ao contemplar estes lugares, hoxe dámonos de conta que podemos estar orgullosos desta terra do noso Lugo que tanto queremos, que tanto amamos, que eu mismo tanto quero e tanto amo. Bueno, camiñantes, pois aquí chegamos ao que se chama o Alto do Teso da Cruz. Decíame agora unha señora moi educada, o Teso significa monte non moi elevado. Está todo o que é o poste cheo hasta arriba de moedas. Entonces, aí temos efectivamente o santuario de Piedrafita do Cebreiro. E referente a ti, véxote sempre que ti queiras. E, por favor, no seguinte camiño. Gracias por estar con nós. O Clube Cultural Valle Inclán organizou un ciclo de leccións de cine no que reuniu a 4 cineastas lucenses para falar de Hitchcock e a súa película Vértigo. Entre eles, Jorge Coira, quen analizou aspectos relativos á dirección do film. Coira é xunto ao produtor José María Besteiro, membro do padroado da Fundación TIC. O director lucense principiou a súa lección de cine recoñecendo a influencia que o mestre do suspense exerceu nos comezos da súa carreira. A min foi o primeiro director que me chamou a atención, supoño que porque, sendo bastante noviño, regalaronme o libro de Truffaut. Entón, os primeiros pasos que dei pensando curtas realmente era moi na dirección de Hitchcock, non tanto temática como na forma de facer cine. Aínda que aprendeu con el, Jorge Coira deixou a un lado a Hitchcock en traballos posteriores como 18 comidas, a película que lle valeu o recoñecemento internacional. O cambio importante, digamos, a raíz de 18 comidas é, por un lado, o de ter ese punto de disfrute de que unha peli saíse ben, que dese alegrías. Pero logo, ao moito que se abren portas, que realmente eu teño máis fácil agora facer outra peli que se non fixese 18 comidas ou se 18 comidas fose peor. A charla do patrono da Fundación TIC foi seguida con interese por futuros profesionais que se están a formar na Escola de Imaxe e Son de Lugo. Cando empecéi non existía tal cousa, nin en Lugo, nin en Galicia.
e tiven que tomar a decisión de si marchar a Madrid ou a Barcelona a estudiar algo relacionado co que eu quería facer ou quedar e facer o que fixen, que foi filoloxía. Oxalá eu tivese esa oportunidade cando arranquei. Jorge Coira impartiu a terceira das 4 leccións de cine sobre Hitchcock. Os outros relatores convidados polo Clube Cultural Valle Inclán foron o presidente da Real Academia Galega do Audiovisual, Antonio Mourelos, o seu irmán Pepe Coira e o director artístico Antonio Pereira. O Cineclub Lucense ten preparado un novo ciclo adicado ao cine e á televisión. A Fundación TIC mantén na actualidade convenios de colaboración con 51 asociacións e empresas da provincia sen ánimo de lucro para difundir as actividades que levan a cabo e que ás veces se fan pouco visibles. Unha das últimas incorporacións é as aulas da terceira idade de Lugo. O colectivo leva 30 anos desenvolvendo unha importante labor na formación educativa e cultural das persoas maiores de 60 anos e hoxe xa conta con 150 alumnos. A través deste acordo, alumnos e titulados da Escola de Imaxe Son da TIC, a única da provincia en impartir ensinanzas do eido audiovisual, realizarán vídeos promocionais sobre as actividades que se veñan desenvolvendo desde o colectivo. Os membros de Ategal recibiron tamén 3 ordenadores dentro do Innovate, o programa tecnolóxico da Diputación, financiado nun 70% con fondos europeos. Deste xeito, a TIC cumpre cun dobre obxectivo: colaborar na difusión dun traballo con fins sociais e proporcionar experiencia laboral aos estudantes da EIS para facilitar a súa futura inserción laboral. Ademais, desde agora, os estudantes terán a oportunidade de realizar as súas prácticas en Europa Press, a axencia de noticias líder en España, que se suma ás 60 empresas nacionais do sector multimedia que forman parte da bolsa formativa da escola. E poñemos o punto final coa exposición das obras presentadas á segunda edición do concurso fotográfico do Ar de Lucos, organizada pola Asociación Caetra Lucensum. Pódese ver ata o 15 deste mes na sala multiusos do Museo Provincial. Quedan con ela, vémonos a vindeira semana. Grazas pola súa atención.